Fixemos un primeiro tempo bastante bo, creo que conseguimos ir o fútbol moitas veces o Antela na segunda fase, na terceira, costounos na primeira, tivemos algunha pérdida que non deberíamos ter na salida, despois, bueno, cometemos un erro salta un medio centro noso, non sigue central, encontra un espacio detrás, encontra un mao a mao, o segundo e o terceiro, pois ao final nacen de dous pérdidas de saques de banda nosos propios no noso campo, son erros que penalizan. Pois, mentras sigamos así, para nós, ben, esperamos que siga, rival directo a semana seguinte contra o Celanova, e a ver se podemos acadar a victoria. Mes e medio xa de competición, como ves os compañeiros que viñeron novos a Xinzo, están se adaptando ben? Si, hai un bo grupo, a min gustame o grupo, creo que temos equipo para competir as dúas competicións que temos este ano e a ver hasta onde chegamos. O equipo está ben, está con confianza, sabemos que non sempre vamos a dominar, que cando dominamos pois atacamos como podemos e cando o equipo nos somete pois buscamos outras variantes que tamén somos efectivos. Os 25 minutos puxámonos a 2-1 e creo que a primeira parte foi totalmente nosa e a segunda pois replegamos un pouquinho máis para buscar unha contra, tardou en chegar e bueno, por fin ganamos 3-1 e ben. Sí, no, estamos moi contentos con todos, sabemos que, dicimoslo sempre, que teñan paciencia, que estén tranquilos, que a oportunidade vai chegar, pois se saliu 20 minutos Víctor e fixo realmente ben, denos outra vez aire, se sigue nesa mesma dinámica, pois seguirá tendo minutos. Para a semana, Oso Duro, Celanova, Derbi, como ves o partido? O partido vai ser complicado, vamos ver que nos encontramos deles, supoño que ahora creo que perderon, entonces, bueno, teñen un poquinho máis de urgencias porque o resultado se é a favor noso, pois collemos distancia e, bueno, creo que hai que xogar tamén con eso.